Ola, comezamos a unidade de baloncesto. Pero coñecedes as normas básicas? Hai 5 xogadores na pista e podes facer todos os cambios necesarios. Temos 4 períodos de 10 minutos e o xogo iníciase cun salto entre dous. Non se pode dar máis de 2 pasos co balón na man e non podes botar coas dúas mans ao mesmo tempo. Temos 24 segundos de posesión en ataque e temos 8 segundos para pasar o balón ao campo contrario. Hai 5 segundos para sacar de fondo ou de banda. Baixo a canastra hai unha área restringida na que non podes estar máis de 3 segundos. Se deixas de botar o balón, tes que pasar ou lanzar a canastra, nunca volver a botar. O equipo atacante, unha vez pasa o medio campo, non pode devolver o balón ao seu propio campo. Hai diferentes puntuacións das canastras. 1 punto desde a liña de tiro libre. 2 puntos dentro da liña de triplo. 3 puntos por fora da liña de triplo. As faltas. Falta persoal é o contacto co opoñente. Falta antideportiva, pon en perigo a integridade física do adversario. Falta técnica é o comportamento impropio dun partido de baloncesto, dun xogador ou dun membro da bancada. E agora vamos a poñer todo isto en práctica e vámonos hacia a pista. Chao! Created using Powtoon.